tal, señoras e señores? Benvidos un venres máis ás Pontes hoxe, tempo para repasar a actualidade municipal destes últimos 7 días aquí na televisión local e comezamos con esa sesión de carácter extraordinario que tiña lugar esta mesma semana, onde por unanimidade se daba luz verde o acordo de cesión á Deputación da Coruña da parcela na que está ubicada a día de hoxe o Colexio Pardo Bazán, coa fin de poñer en marcha ali un centro de atención ás persoas maiores. O Concello das Pontes en sesión extraordinaria aprobou o martes, co respaldo unánime de todos os grupos políticos, o convenio coa Deputación da Coruña para a cesión de terreos, construción e posta en funcionamento do proxecto piloto Casa de Apoio a Persoas Maiores e que permitirá evitar duplicidades administrativas que dilatarían o comezo da actividade destas instalacións de atención aos maiores pioneiras en Galicia e que se ubicarán na parcela do antigo colexio Nebrija Pardo Bazán. O alcalde Pontes, Valentín González Formoso, agradeceu o respaldo unánime da Cámara a este importante proxecto e apuntou que se trata do primeiro paso dun proxecto que atende a unha bella demanda da veciñanza tanto das Pontes como da comarca do Eume e que agarda que se expanda por toda Galicia. González Formoso apuntou que este respaldo por unanimidade manda unha mensaxe de unidade a toda a provincia a favor dun proxecto que terá continuidade en Rianxo e Ordes con outros 2 fogares máis. Sí, moi satisfeito, porque eu creo que hai que ser conscientes de que na provincia da Coruña hai 93 concellos. E cando visito un concello, unha das peticións que todos fan é unha residencia de maiores á Deputación, que non ten competencias neso, non? E por iso nunca fixo unha residencia de maiores, non? Cando ven que empezamos ese camiño de construir centros para maiores, todos nos piden un centro de maiores, non? Pero hai que escoller 3, e se escolleron pois, por un estudo Ordes, Rianxo e as Pontes. Por lo tanto, ter a sorte de mandar unha mensaxe de gratitude á provincia dende as Pontes, de que todas as formacións políticas entenden que é un luxo que unha diputación inicie aquí nas Pontes un camiño que en 200 anos non había iniciado de protección aos nosos maiores, pois creo que era moi importante, non? Por tanto, xa o agradecín, e volvo a agradecer. É importante que nos temas de pobo estemos todos xuntos, non? Este é un tema de pobo. En verbas do primeiro dilo, o centro residencial non só vai ser positivo para as persoas que conten con este servizo, senón tamén para o barrio da Pardo Bazán, xa que se vai ver revitalizada a vida na zona e incluso vai ser obxecto de melloras, principalmente nas rúas Calderón de la Barca e López de Vega, o que mellorará a estética e funcionalidade no lugar. Sí, a Pardo Bazán ten un problema importante, ¿no? con un complexo que ocupa máis de 6.000 metros cadrados e que está en condicións de abandono absoluto, ¿no? Decir, por lo tanto, había que darlle unha saída. Os propietarios non lla daban porque a calificación dese espazo é de equipamiento docente, por lo tanto, ou montaban un centro privado educativo ou estaba destinado ao abandono como precisamente estaba ocorrendo, ¿no? Co cal, este paso que dá o Concello e a Deputación o que fai a resolver un problema importante na Pardo Bazán, elimina ese mamotreto e, por outra parte, urbaniza unha rúa que vai a permitir máis conexións viarias entre as rúas, non? E, por lo tanto, vai dar novos bríos, unha apertura urbanística, estética moi importante, un barrio que, ademais, ve como van mellorando as súas calles principais en distintas fases, non? Agora vamos a licitar a segunda fase da Pardo Bazán, está aprobada a terceira xa, e a primeira xa executada de unha maneira homologable con calquer rúa central do pobo, non? Ademais, González Formoso deu conta do impulso económico que implica o proxecto que suporá a creación de 70 empregos directos. Xa a longo prazo, o primeiro día apuntou que este complexo é todo un exemplo de colaboración entre os gobernos municipal, provincial e tamén autonómico. É unha importante inversión na protección dos nosos maiores e que nos 30 anos que ten de vixencia o convenio, estímase que a Deputación da Coruña investirá nestas instalacións preto de 30 millóns de euros. O sea, é unha residencia, pero nosotros decidimos un pouco, xa que un modelo absolutamente novo, innovador, tamén que fora innovador o nome, non? Residencia sona máis pois, a outra tipoloxía de asistencia a maiores da que vamos a darnos, non? Pero en calquer caso vai a acoller pois, a 60 persoas maiores, dependentes, grandes dependentes, non dependentes, inicialmente 60 persoas, non? A idea é que, cando o modelo innovador xa este funcionando, ver pois, efectivamente a consolidación do modelo e ir ampliando esa residencia, empezando outras novas, non? Agora mesmo hai 3 aprobadas, a que máis avanzada esta das Pontes, que no próximo pleno da Deputación vai a habilitarse, hai crédito de 3.700.000 euros, pero vai a chegar a casi 6, porque o custe é moi superior ao previsto,
bueno, pois hoxe se formalizaba xurídicamente pois un acordo entre dúas institucións que buscan pois ofrecer á cidadanía un modelo distinto de residencia. Empezamos pois por unha vila como As Pontes que levaba tempo pedindo unha residencia pública, que quen ten as competencias para facelo, que a Xunta de Galicia, pois decide non facelo. Pola nosa parte, pois damos un paso adiante construindo a que vai a ser a primeira residencia pública dunha diputación que ten 200 anos de vida, non? Que ten todo tipo de servizos, pero nunca tivo residencias públicas. Pero creemos que é un grao de area que debemos de aportar a unha demanda de máis de 4.000 plazas que hai na provincia da Coruña e que a Xunta sola tampouco dá atendido. Pola súa parte, a Conselleira de Benestar Social Tania Pardo daba conta da relevancia dun centro que vai permitir que as persoas maiores non teñan que deixar a súa vila para marchar a residencias doutros concellos, evitando o desarraigo e permitindo que continúen a formar parte da vida social do seu municipio e tamén en contacto cos seus veciños de toda a vida. Con respecto á inversión, o Concello Pontés destinou 315.000 euros á adquisición do antigo colexio Nebrija Pardo Bazán e tamén asumirá o custo dos traballos de demolición do edificio actual. Pola súa parte, a Deputación da Coruña xa se fixo cargo do contrato para o deseño do modelo operativo destas instalacións e tamén financiará a construcción da nova residencia e das dúas que terán lugar tamén en Rianxo e Ordes, damando unha inversión de 6 millóns de euros. En relación ao inicio das obras, as últimas previsións do Goberno provincial apuntan ao ano que ven como data para poñer en marcha os traballos da nova Casa de Maiores das Pontes. Estas instalacións terán como base o modelo que xa se aplica nos países nórdicos, máis personalizado, con centros máis pequenos e de ámbito comarcal que permitan evitar o desarraigo. Ademais, apostarase polas novas tecnoloxías con domótica, sistemas de telemedicina, alumeado e climatización intelixentes, peches de contacto ou con datos biométricos, sensores de movimento e presenza, novos sistemas de rehabilitación física e cognitiva con base tecnolóxica ou a incorporación de asistentes virtuais. Tamén se innovará en cuestións como acceso de familiares e amizades, que será aberto para permitir compartir tempo cos seres queridos e incluso acompañalos en determinadas situacións nas que sexa preciso. E valorarase tamén cuestións como a posibilidade de contar con horta ou permitir a presenza de animais domésticos dentro do complexo residencial. Seguimos a falar do Goberno Municipal porque esta mesma semana daban conta en nota de prensa do porqué da súa ausencia na presentación do programa Activa Verde impulsado pola Xunta de Galicia. As Pontes acollía a pasada semana a presentación do programa Activa Verde, impulsado pola Xunta de Galicia, coa fin de favorecer a recalificación profesional e a empregabilidade das persoas afectadas polo peche das centrais de Meirama e das Pontes, unha xornada na que non participou ningún representante do Goberno Municipal. Ante esta situación, o Executivo que dirixe Valentín González Formoso ven de dar conta, vía comunicado de prensa, do porqué da súa ausencia. Segundo explican, esta decisión é sinónimo do rexeitamento ante o uso que fai a Xunta de Galicia dos fondos de transición que a Unión Europea destina a provincia da Coruña para reactivar as localidades que sofren os peches das centrais térmicas. Dende o Goberno local apuntan que o que está a facer a Xunta é destinar 60 millóns de euros de fondos europeos para a transición enerxética a toda a provincia, cando deberían centrarse tan só ás localidades de As Pontes e Cerceda, que son as que xeran esas axudas. De feito, esta asignación de fondos a proxectos de diferentes concellos da provincia que nada teñen que ver co peche de Meirama e As Pontes motivou que o Concello interpuxese 5 demandas contra esas convocatorias de fondos europeos e que dende o Executivo local califican de roubo de dereitos aos veciños e veciñas. Así, o Goberno Municipal confía en que a Xunta recapacita ante esta situación e reoriente o deseño destes fondos a proxectos industriais que axudan a reactivar As Pontes. A decisión de non acudir foi previamente comunicada á Administración Autonómica explicando as razóns neste caso que a motivaban e que se basan en que a Activa Verde foi deseñado sen ter en conta nin As Pontes nin a Cerceda, malia o compromiso previo da Xunta de que estes concellos serían prioritarios na asignación de proxectos e fondos europeos. Ademais, o Concello lamenta que tampouco se contara co tecido empresarial local, o que califican de desprezo institucional cara ás iniciativas e capacidades do propio territorio. Por todo isto, o Concello considera que a súa presenza na presentación de Activa Verde sería incoherente coa postura crítica firme que manteñen en defensa dos intereses do municipio, da súa cidadanía e do seu tecido socioeconómico. E cambiamos de rexistro para falarles dunha das citas máis emblemáticas do outono de toda Galicia, porque nuns días chega a edición número 35 da Feira de Fungos e Cogomelos de As Pontes. Conta cun programa do máis interesante, onde non van faltar a gastronomía, as boas citas culturais e, por suposto, a exaltación da micoloxía.
Música, moita gastronomía, exposicións de todo tipo e obradoiros culinarios para toda a familia volverán ser os grandes protagonistas da fin de semana de Todos os Santos e que as Concellerías de Cultura e Turismo veñen de presentar as distintas actividades que integran o programa de edición número 35 da Feira de Fungos e Cogomelos. Unha mestura un ano máis de distintas actividades para público e veciños de todos os gustos e idades e que volverá a ter como fundamento o darlle o papel que merece ao sector da micoloxía, tanto dende o punto de vista gastronómico como cultural. Efectivamente, seguimos máis ou menos co mismo plantexamento porque despois de tantos anos pois vemos que funciona, que a xente lle gusta. Este ano con algunha pequena novidade, sobre todo no ámbito da programación de Terra de Cogomelos, non? Que nos vai permitir achegarnos ao mundo da micoloxía dun xeito diferente, non a través desos obradoiros de cociña e tamén dunha exposición micolóxica de fotografía que me parece que son moi interesantes, non? E complementan moi ben a programación pois habitual, non? Como ti ben dís, con esas actividades de divulgación, con esas actividades gastronómicas, actividades lúdicas para nenos e nenas e tamén a parte máis cultural. O prato forte da fin de semana será o tradicional certame de cestas que se vai celebrar o 2 de novembro na carpa da Praza da América e cuyos gañadores se repartirán interesantísimos premios económicos. A semana tamén abrirán as súas portas as mostras de artesanía e produtos de outono na Rúa Ramón Cabanillas ou o Mercado de Oportunidades Vila das Pontes, na Avenida da Coruña. Non faltará a música coa actuación o domingo dos Jinetes del Trópico e varias agrupacións locais cos seus pasarrúas, ademais do concerto xa no alobido grupo Donaire. É un dos clásicos, a degustación do menú da feira no patio de Santa María a un prezo de 20 euros e no que atoparemos croquetas de cogomelos e marisco, arroz meloso con cogomelos e canelóns de xitaque tenreira. Tamén repiten os obradoiros de cociña, neste caso para a xornada do sábado, con dúas propostas ás 5 e ás 7 da tarde na Praza da América da man de Antoni Coari e María García, gañadores do certame de receitas Terra de Cogomelos 2024 e do roteiro de tapas polos locais da vila con petiscos micolóxicos. Sí, é unha proposta que nace de Terra de Cogomelos, unha formación específica para o sector hosteleiro, para que aprendan, non, a utilizar pois os fungos e os cogumelos nas súas tapas, nos seus petiscos, nos seus platos. Entón, bueno, despois dun período de formación para que eles aprendesen a sacarlle o máximo partido a este produto, non, que nos ofrece os nosos montes, pois durante ese fin de semana o que nos van a ofrecer, pois esas pequenas, non, petiscos, tapas, con todo o que aprenderon. Creo que é unha oportunidade moi interesante para probar novas elaboracións diferentes, con produtos que a mellor nos sorprenden, con elaboracións que nunca se nos ocurrirían, e creo que é unha forma tamén de saltar un produto que é moi importante para a nosa economía local. A música para o sábado chegará da man dos Trevillas e os Feroces da Galgueira, que de seguro que tamén pasarán polas tendas do Mercado de Oportunidades, que o sábado xa estarán en plena actividade. Unha das principais novidades terémola o venres, cos primeiros cantos de cogomelos, uns cantos de taberna, nos que participarán 11 agrupacións tradicionais das Pontes e distintos concellos da comarca e que levarán as súas pezas por varios locais hostaleiros do centro urbano e tamén da Fraga dende as 8 do serán. Recuperamos os cantos de taberna. Desde o ano 2015 non se celebra no noso concello. Bueno, isto é unha suxerencia que sale da asociación do grupo, tradicional no Cómbaro. Querían recuperar esta proposta, a min resultoume moi interesante e nada, man a man, pois poñémolos a andar de novo. 12 bares, 12 grupos, desde as 8 da tarde hasta as 11 da noite, divididos en 4 zonas, cada unha delas con nome dun fungo e dun cogumelo, e, bueno, pois 3 grupos en cada local que intentarán pois animar a festa e poñerlle xa un bo sabor de boca a esta feira. E que tal e como apuntaba a Concelleira de Cultura, sobran os motivos para quedar na Ponte de Todos os Santos na nosa vila e desfrutar desta ampla oferta cultural, divulgativa e gastronómica que volve colocar as Pontes como un dos epicentros da micoloxía galega. E boa gastronomía, tamén temos estes días da man do certame Saborea as Pontes, con 13 petiscos de outros tantos bares da nosa vila e que aínda podemos desfrutar esta noite, mañá e o domingo. O obxectivo, facerse co premio non só do xurado profesional, senón tamén coas boas valoracións do público.
Saboreas Pontes afronta as súas últimas horas no que de seguro vai ser unha fin de semana frenética, en a que os 13 locais participantes buscarán decantar ao seu favor o respaldo do público do xurado profesional para lograr coronarse co título de mellor tapa pontesa deste 2025 ou tapa máis popular do ano. E que tan só queda por diante esta noite, ademais das xornadas de mañá e do domingo, para seguir a degustar as distintas propostas que nesta edición se presentaron a concurso. Xa pasada a fin de semana, a boa climatoloxía xunto co apetecible de cada unha das propostas gastronómicas desta edición foron atractivos suficientes para que a cifra de tapas vendidas polos hostaleiros participantes fose de récord, unhas cifras que de seguro volverán repetirse nesta segunda fin de semana de certame. Así, os máis rezagados aínda teñen a oportunidade de desfrutar de distintos pratos a un prezo de 2,5 euros e nos que a materia prima é de gran altura, xa que podemos atopar entre as propostas deste ano carne ibérica, polvo, zamburiñas, gambóns, raviolis, patacas ou freixos recheos, entre outras opcións, e de onde sairá o vindeiro 3 de novembro as 3 propostas gañadoras deste ano. E dicimos 3 porque, como novidade, ademais do tradicional premio a mellor tapa pontesa que otorga o xurado profesional e a tapa máis popular que concede o público coas súas papeletas, este ano creouse unha app para o móvil coa que valorar con ata 5 puntos cada unha das tapas do concurso, con tan só escanear o código QR que atopamos en cada un dos locais participantes. Por suposto, ademais do recoñecemento para os bares gañadores, tamén haberá premio para os clientes con 6 cheques de 200 euros para os que voten por papeleta e un premio único de 600 euros para un afortunado ou afortunada que vote mediante a aplicación móvil. Haberá que agardar ata o día 3 de novembro para coñecer o nome dos locais afortunados, pero na mentras podemos desfrutar aínda das saborosas tapas deste 2025. Hoxe ata as 11 da noite e xa mañá en horario de 12 a 3 da tarde ou de 7:30 a 11 da noite, tanto mañá como a domingo. Seguimos a falar do outono, seguimos a falar neste caso de actividades impulsadas polo Executivo Municipal, pero ímonos ata o Departamento de Turismo. Este ano, con motivo dos programas Pontes Terra de Cogomelos, poñían en marcha un novidoso concurso fotográfico sobre micoloxía. E hai uns días daban conta do nome e apelidos dos gañadores deste primeiro certame. A primeira edición do certame fotográfico Terra de Cogomelos xa ten gañador, é que Ángel Montes, cunha imaxe dunha micena tomada en San Cibrián, no municipio de Catoira, foi quen de conquistar o xurado. O segundo premio recaeu na Manita Rubestens, que captou o obxectivo de Carlos Briones, en Gabenlle, no concello da Laracha. E o terceiro premio correspondeu a Tomás Rodríguez, autor dunha instantánea protagonizada por unha corticata realizada en Vilagarcía de Arousa. 50 persoas presentaron preto de 200 imaxes tomadas por toda Galicia este primeiro certame fotográfico, e que foi a gran novidade da quinta edición do programa divulgativo As Pontes Terra de Cogomelos. Todo un éxito que pillou por sorpresa a organización, pero que garante que o ano que ven teremos nova convocatoria. Non contábamos para nada ter ese retorno. Sabíamos que é un mundo que lle gusta a xente, o mundo da fotografía, pero non sabíamos que micoloxía e fotografía iban tan unidos da man, e a verdade é que estamos gratamente sorprendidos. Ademais, sorprendidos porque a participación non se limita ao noso ámbito territorial. Estamos falando que temos fotografías que chegan desde todas as provincias de Galicia, o cal é sorprendente porque ao final nós somos un recuncho moi pequeniño e ao primeiro concurso chama a atención. Estamos realmente contentos, moitísima calidade nas fotografías, moita implicación, vese que a xente quería ofrecer o bo traballo e o xurado costoulle resolver o concurso. O xurado, que estivo composto polos fotógrafos Mundo Carballo, Daniel Puente e polo micólogo José Luis Cuba, deu conta no seu fallo da extraordinaria variedade de especies recollidas nas 200 instantáneas presentadas este ano, e que, segundo apuntaron, dan boa conta do interese científico e artístico das persoas participantes, que captaron as cores, texturas e formas dos cogomelos galegos en todo o seu esplendor. As fotografías premiadas, xunto cunha selección das mellores imaxes recibidas, formarán parte dunha exposición que vai quedar instalada nos xardíns municipais, se o tempo acompaña, durante a fin de semana da 35ª Feira de Fungos e Cogomelos. Na mentras, os 3 gañadores deste primeiro certame Terra de Cogomelos recibirán o seu premio xa o domingo día 2, dende as 12 da mañá, na carpa que quedará instalada na Praza da América, no transcurso tamén da entrega de premios do tradicional certame de cestas. Tamén, coincidindo que a Feira de Fungos e Cogomelos van recibir o seu premio os escolares participantes no certame O Mundo da Micoloxía, onde xa temos gañadores. A proposta do Colexio de Santa María dos alumnos de 5º e 6º de primaria foi a escollida polo xurado non só como cartel anunciador deste ano da Feira de Fungos Pontesa, senón tamén como gañadores do primeiro premio deste certame.
A Feira de Fungos e Cogomelos das Pontes non só trae consigo multitude de actividades durante a fin de semana para todo tipo de públicos. A sema de cada ano tamén inclúe o seu tradicional certame artístico Mundo da Micoloxía, neste caso co obxectivo de chegar aos escolares a ese campo e fomentar o seu interese por esta cultura, ademais de coñecer como ven os pequenos e pequenas da nosa vila esa paixón micolóxica que aquí se respira. Unha vintena de propostas tomaron parte na convocatoria deste 2025 e de onde saiu o traballo gañador que é a imaxe protagonista do cartel que anuncia a Feira de Fungos e Cogomelos do vindeiro 2 de novembro. Este premio, dotado con 250 euros en material escolar, recaía na proposta dos alumnos e alumnas de quinto e sexto de primaria do Colexio de Santa María e que se daba a coñecer esta mesma semana. A semana tamén se concederon outros 3 premios en categoría de educación infantil e de primaria por valor de 200, 150 e 100 euros. En primaria, recoñecías o traballo presentado polos usuarios e usuarias das Panaes como a mellor da categoría. Seguido, neste caso, do traballo presentado por cuarto de primaria do Colexio de Santa María e da proposta do alumnado de primeiro A do Colexio da Magdalena que ocupou o terceiro lugar. En educación infantil, o podio estivo íntegramente formado por alumnos e alumnas da Magdalena, xa que o mellor traballo foi o da clase de sexto B, seguido da proposta dos alumnos de sexto A, e como terceiro clasificado, o xurado decantouse pola presentación dos estudantes de quinto A. Como é habitual, a entrega de premios vai a realizar coincidindo coa Feira de Fungos e Cogomelos o vindeiro 2 de novembro ás 12 do mediodía, pero os que desexen desfrutar da creatividade dos seus escolares xa poden visitar os corredores da Casa do Peso, onde ao longo deste mes están expostos os diferentes traballos presentados ao concurso deste ano. Running fast along the sand, a spirit born of earth and water, fire flying from your hands. Hold me closer, time to dance. Imos agora a falarles, neste caso, de actividades que tiñamos a pasada fin de semana, as que temos que botar un ollo. A máis relevante, a primeira gala solidaria para recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro, impulsada pola Xunta Local de aquí das Pontes e tamén pola Concellería de Cultura. A participación do Conservatorio de Música e do Grupo de Teatro Catre foron fundamentais para facer desta gala todo un éxito. As Pontes volvía a demostrar a súa solidaridade e respondeu en masa ao chamamento da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro e a primeira edición da Gala Solidaria das Pontes que tivo lugar o pasado sábado. Sobre o escenario da lobby deronse cita alumnos e mestres do Rockservatorio que fixeron as delicias do público, da man de distintos clásicos do xénero, como a mítica banda sonora da Panteira Rosa. A semade tamén as actrices do Catre trouxeron o seu particular cabaré o Alobi mediante distintos entretidos sketches nos que ata foron quen de levantar das súas butacas o público presente no Auditorio Pontes. Él decía que era culpa mía, que no la veía su libertad. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Si un día te has sentido enamorada, no digas que le quieres, que me hago. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso
A esta cita tamén se sumou o presentador da Radio Galega, ex compañeiro desta casa, Pepe Capelán, que puxo o seu gran area como mestre de cerimonias dunha iniciativa que nace con idea de ter continuidade, en a que tamén se involucrou o Goberno Municipal da man do Departamento de Cultura. Unha xornada para ser solidarios e onde todo o recadado vai ter como destino os proxectos de investigación da Asociación Española contra o Cancro e as diferentes iniciativas que dende a Xunta Local das Pontes se están a desenvolver na vila tanto con enfermos como cos seus familiares. Unha aportación que se traduce tan só na provincia da Coruña con máis de 2,25 millóns de euros no que vai de ano, 30.000 procedentes do respaldo da veciñanza pontesa e que, tal e como recordou a presidenta da Xunta Local, Loli Prieto, sempre está aí e responde aos seus chamamentos. Eventos como este fan posibles que durante este ano pasado na provincia da Coruña atendéramos a 2.500 personas que nos pediron apoio. 21 delas aquí das Pontes, que nos pediron apoio tanto psicolóxico, fisioterapia, apoio social, acompañamento, incluso axudas económicas. Todo ese apoio foi posible gracias a eventos como este. Tamén estamos apostando moi forte por a investigación, porque entendemos que para chegar a un futuro sin cancro hai que invertir en investigación oncolóxica. O ano pasado, na provincia da Coruña, deronse máis de 2,25 millóns de euros para diferentes proxectos de investigación. Se vos digo que 30.000 euros saíron daqui das Pontes, o mellor vese mellor todo o que estamos facendo. Todos os cartos que se recaudan hoxe, creo que me olvidei de Carli, que nos fixo as entradas tamén. Bueno, todos estes cartos van íntegros para a loita contra o cancro, porque toda a xente que está aquí está de xeito desinteresado. Ademais de botar unha man, a convocatoria serviu para respaldar a persoas enfermas e familiares de pacientes, nunha fin de semana na que tamén dende o Goberno Municipal quixeron dar conta do seu apoio a este colectivo. De feito, dende o pasado venres e coincidindo co Día Internacional do Cancro de Mama que se celebra cada 19 de outubro, no balcón da Casa do Concello colocouse a pancarta "O cancro de mama, tomámolo a peito", e tamén estes días a Casa Consistorial estivo iluminada en rosa para reivindicar que se continúe coa investigación desta enfermidade. Tamén no Alobi tivemos teatro profesional ao longo da fin de semana. Chegaba unha das compañías máis relevantes da interpretación en Galicia, Sarabela Teatro, coa súa última montaxe, O Dragón de Ouro. A compañía Sarabela Teatro non defraudaba os seus incondicionais da man do seu último proxecto, O Dragón de Ouro, un texto integrado por múltiples historias e personaxes e que podíamos desfrutar o pasado venres sobre as táboas do Auditorio Municipal Alobi. A función que dirixiu Ánxeles Acuña volvía a ser toda unha sorpresa cunha mestura de drama, traxedia e comedia nunha historia que parte dunha dor de moas e cun escenario, neste caso un bloque de vivendas ubicadas sobre un restaurante de nome O Dragón de Ouro e onde precisamente un dos seus traballadores sofre cun dente que non lle deixa de dar a lata. O Dragón de Ouro será a luz tenue do verán entra a través dos cristais e cae sobre as mesas. 5 asiáticos na diminuta cociña dun restaurante tailandés chinés, vietnamita de comida rápida. Un mozo chinés aterrado pola dor de moas. Ai, doe, como doe. Non chores, non chores. Doelle. Home, que non doe. Ai, Non chores. Que non berre. Pero berra e como berra. Na diminuta cociña do Dragón de Ouro todos ao redor do pequeno. Non berres, como berra. número 83, pai. Filloterros salteados con huevo e verduras. Ponen salsa picante de cacahuete. Algo picante. Dor de boca. Ao pequeno doe a boca. Mexe, remove. O pequeno. Diante sentan dúas azafatas na mesa da ventá. Mesa número 11. Bos días. Ai! Non berres. A primeira azafata di. Boas. A segunda azafata di. Boas. Boas. Ai, que arrincar esa boa. Voulles traendo algo de beber. Si un rolancola, por favor. Ciberfénico limón. Fernando da Costa, Sabela Gago, Fina Calleja, Fernando González e Fran Lareu pasaron polo escenario pontés dando vida a unha vintena de personaxes nunha función moi dinámica con esceas que van encaixando como un crebacabezas e que teñen como nexo o restaurante chinés onde todos os veciños do edificio se animan a xantar pero sempre con comida de reparto, sen desfrutar do ambiente do local chinés que teñen a poucos metros da casa. Dúas persoas novas
No ático que comparte unha parella hai tan só 2 meses que viven xuntas, un tempo feliz que nunca van esquecer. Nos baixos do edificio, o dragón de Ouroera, a moza, ven de visitar o seu avó, que vive no mesmo edificio. El, a súa parella, dille... Como puido pasar? Non sei. Pero como puido pasar? Non sei Non como. pode ser, non pode ser. No, pero ti dixeches que... Sí, dixeches que non podía pasar nada. Unha catástrofe total. Unha catástrofe absoluta. Xusto agora que ia todo ben, e xusto agora ti es moi... Pausa breve. E os cartos? Como íamos facer cos cartos? Pausa breve. E o piso é demasiado pequeno para os tres. E ti dixeches que no inverno, sí, a túa idea era... Pausa breve. Unha catástrofe absoluta. Polo Dragón de Ouro pasan historias de homes solitarios, rapazas que se plantexan o seu futuro sentimental, mulleres traballadoras que viven á marxe das súas propias necesidades. É unha situación laboral precaria dos propios empregados do restaurante que todos os veciños intúen, pero que ninguén se decida a tallar. Tras a ver a teatro, nestes momentos no lobby, veciños e veciñas están a desfrutar de ibuprofeno e a obra Reconversión, que repasaremos en vindeiros espazos informativos. Citas que tiñamos a pasada semana, as que se suman tamén novas convocatorias para os vindeiros días, para as vindeiras horas. A primeira delas, nova convocatoria do Festival de Outono de Música Coral, que mañá vai encher o lobby de música e de grandes voces. A música vai ser unha vez máis unha das protagonistas da fin de semana porque mañá chega unha nova edición do certame de outono de música coral e que o mes de outubro non sería o mesmo sen o tradicional Festival de Corais que cada ano por estas datas organiza a agrupación coral Endesas Pontes. A formación que dirixe Xurxo Iglesias preparou un concerto no que ademais do grupo anfitrión está prevista a participación da coral Airiños de Quenxe de Corcubión e a formación portuguesa Xuventude de Sanguedo. O recital volverá a teigar o Auditorio Municipal Alobi de xeareiros e xeareiras deste estilo musical que dende as 8 poderán desfrutar desta actividade con entrada totalmente gratuita ata completar aforo. E para os que prefiran o cine, o seu lugar está na Casa do Peso con 2 novas proxeccións impulsadas dentro do Departamento de Cultura. A última aventura de Heidi e tamén o último proxecto da directora española Carla Simón. A derradeira fin de semana de outubro tamén vai vir protagonizada polo cine, porque a carteleira que nos agarda para mañá é o domingo na Casa do Peso. É todo un atractivo para público de todas as idades. Así os máis pequenos van poder desfrutar mañá e domingo dende as 5 do filme Heidi, el rescate del lince, unha nova aventura da pequena Heidi na compañía dos seus inseparables Pedro e Clara, e que van tratar de rescatar a cría dun pequeno lince. ¿Has escuchado eso? Es una cría de lince. Creo que está herido. Tenemos que sacarlo de ahí. ¡Heidi! Alguien ha destruido una de mis trampas. Es un animal salvaje. Tiene que estar en el monte. Te llevaré de nuevo con tu familia. No deberías ir allí sola. Tengo que ayudar a Pinny. Supongo que no tengo opción. Prepárate para una aventura inolvidable. Con lo peligrosas que son las montañas. Hay acantilados, cuevas, desprendimientos y también tormentas repentinas. Que requerirá mucha valentía y amor. Estoy tratando de ayudar a la gente de Dorfli y esto es lo que recibo a cambio. Y por eso, Heidi, no puedo perderte. Xa para os adultos teremos Romería, o filme co que a directora Carla Simón pecha a súa triloxía sobre a memoria familiar tras verano de 1993 e Alcarrás. Nesta ocasión, o protagonismo recae en Marina, unha rapaza adoptada que reside en Barcelona pero que emprende viaxe a Galicia para coñecer as súas raíces e a historia de amor dos seus pais biolóxicos. Madre. Calcomanías. ¿Sí? Los abuelos viven en Vigo. ¡Hola! En las afueras. Los visitaremos en un par de días. No lo sabemos como tal, pero yo siempre me imaginé que aquí es donde escondían a tu padre. ¿Qué? ¿No lo sabías? ¿Cómo que escondieron? ¿Murió tu padre en el 92? Mi padre murió en el 87, en el 92, cuando yo era bebé. No, Marina. Tu padre no murió en el 87. ¿Quién te ha dicho eso? Los abuelos se piensan que nos enganchamos porque quisimos. Y eso no es verdad. Cuando el caballo entra en tu vida, arrasa. Y aquí pone que no tenía hijos. Ya.
Lucía García e Tristán Ulloa copan os papéis protagonistas neste drama rodado en Vigo e que poderemos desfrutar mañá ás 7:30 e 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. Como sempre, as localidades xa están a dispor de veciños e veciñas na web aspontes.sacatoentrada.es ou o mesmo día das proxeccións na billeteira da Casa do Peso media hora denantes de cada pase. E nos deportes, a actualidade deportiva viña marcada hai uns días por un novo campeonato de patinaxe artística que tivo As Pontes como escenario e que tamén incluiu distintas probas de nivel con representación pontesa. A patinaxe volvía a facerse protagonista da actualidade deportiva local da pasada fin de semana porque As Pontes acollía dúas probas do máis atractivas o pasado domingo. Así, a mañá abríase cunha das citas puntuables para o Campeonato Rexional de Danza a Patins, en a que tomaron parte 22 deportistas procedentes de media dúcia de clubes de patinaxe artística de toda Galicia. Tras os adestramentos e primeiras tomas de contacto, arrincaba a competición na modalidade feminina libre, onde o primeiro lugar foi para Vera Añón, do Clube Deportivo Fervello, con 16 puntos. Segunda foi Tecla Lezana, do Área Longa Chapela, con 15,50 e pechou o podium a súa compañeira Candela Villar, que logrou 14,90 puntos. Na modalidade masculina, Martín Lago, do Área Longa, foi o mellor puntuado con 19,40 na categoría mini, unha proba que na modalidade feminina se adxudicou Alba Blanco, tamén do Área Longa, cunha puntuación de 17 puntos na súa presentación. En sénior feminino, o primeiro posto foi para Sabela Estévez, do Área Longa, que se fixo con 21,55 puntos do xurado. E en juniors, o primeiro lugar foi para Sara Miguens, tamén do Área Longa, seguida de Cristina Bermúdez, do Clube Alquimia. En cadetes, podium íntegro para o Deportivo Fervello, con Yaxira Rodríguez como primeira clasificada, seguida de Carla Blanco e Alba Aira. E xa na modalidade de spoiler, a victoria foi para Alba Moredo, do Área Longa Chapela, con Noa Añón, do Deportivo Fervello, en segunda posición, e Natalia Fernández, do Área Longa, como terceira clasificada. Xa a tarde tiveron lugar as probas de acceso a novo nivel, neste caso con ata 6 patinadoras do Clube Patín As Pontes, entre as candidatas para subir de categoría. Así, Laura Rivera e Adriana Vilaboi lograban pasar ao nivel 2, mentres que Daniela Manresa, Alba Suárez, Sofía Coello e Ainhoa Aneiros non lograron a puntuación mínima para subir de nivel. Pois tempo xa de despedirnos, como sempre, agradecéndolles que estén aí un venres máis, que nos acompañen para manterse o día de todos estes últimos acontecementos da actualidade municipal. E empezámonos a unha nova cita, venres que ven, 9:30 da noite, aquí en As Pontes hoxe. Teñan moi boa semana.